Tras Alba e Ribadeo quedan lonxe, pero a sobra intelectual do Otero Pedrallo é inmensa e chega a Tabeira Mar do Norte debido principalmente a súa relación con Gamallo Fierros. En marzo de 1932, nun número especial do xornal El Aldeano, dedicado á Biblioteca Popular Circulante, aparece un artigo de Otero Pedrallo, onde gaba esa iniciativa da mocidade de Castropol e expresa a súa opinión sobre o papel dos libros e as bibliotecas, especialmente no rural. Eu teño lido moito na aldea, mellor e con máis melado froito can nas grandes bibliotecas ordenadas, onde as tribus de filósofos, poetas e ensaístas locen coa sistemática das afinidades selectivas. Na aldea, a paisaxe, as nubes, o madurar maño das colleitas, a sinxeleza dos penedos interrogadores, o lonxano correr dos lombos azules das serras ou o coral clamoroso das ondas acompasan o vivir experto das libros e ás veces sinalan as colmas das lecturas. Por iso, desde que souben hai tempo da existencia da Biblioteca de Castropol, moitas veces teño saudado coa imaginación, evocando a sorte dos libros que de man en man de labregos, de mariñeiros, de artistas e de homes de estudos das vilas van cementando, animando, evocando, segundo os casos e os tempos. O 30 de xuño dese ano, o mesmo xornal reproduce un texto seu publicado con anterioridade en el pueblo gallego. No calotero, reflexiona sobre os alumnos empollóns, que non son os vos alumnos, e sobre o acomodo que tradicionalmente atopaban en Madrid. O empollón non se pode confundir co rapaz listo, aunque dispoña dunha particular listeza, ni moito menos co verdadeiro estudante, aunque debulle os libros a cotío. A peixeira onde colea ritualmente este lucido peixe empollón é, naturalmente, Madrid. Grazas a Deus, hai outra mocidade que sinte todas as chamadas do espírito e non se deixa guiar polo exemplo dos empollóns. Na nosa Galiza, hai e houve bous exemplares daquel tipo, mas xa nace subalterno e a mocidade galega só quere ser guiada polo propio esforzo redentor. En febreiro de 1933, Otero Pedrallo figura tamén no listado dos autores máis lidos no ano anterior, na Biblioteca de Castropol. No arquivo de Gamallo Fierros conservanse unhas 40 cartas de Otero a Gamallo enviadas entre novembro de 1936 e xaneiro de 1974. Nos primeiros tempos son frecuentes as alusións a envíos de libros. Despois notase un aumento do aprezo e de confianza mútua. o caldapé a contidos más persuáveis, como candotero o con Gamayo sobre cómo debe abordar el estudio del latín. Reconciliese con el latín. Traduzca mucho con método. Vea en el verbo el juego admirable del tiempo. Hay futuros como inicios de primavera y pasados otoñales. Yo he pasado muchas amarguras bien empleadas en ese terreno. También son frecuentes las alusiones. en confianza a outros intelectuais galegos e a situación da nosa cultura. Nunha carta de Xullo do 41 e noutra de 1944, Otero fala de esperanza en que rexurda a literatura en galego. Algún día se escribirá en galego nuevamente. É, a pesar de todo, la forma de noso espíritu, e eso non pode morir. Todas as catástrofes del mundo serían pocas comparadas con el agonizar de unha lengua enviada por Dios. Cando podremos escribir en gallego? Todo lo actual tiene un aspecto de complicidad, de abandono y hasta de traición. Ya ve usted ese instituto Padre Sarmiento. Pretende sustituir al seminario de estudios gallegos, necrofilia y el pasado 20 con partición de herencia y concurso de acreedores. Menos dun de mes despois, o propio Otero dá exemplo e escribelle xa Gamayo a primeira das moitas cartas que lle remitiu en galego. Ando destouzando o material de dúas novelas. Traballo esgrevio e gozoso, con moito de aire de monte e boos de paixaros bravos nos arboredos. E o estadio salvase das novelas. Unha desas cartas incluía un acróstico que Otero lle dedicou a Gamayo Fierros, alabando as virtudes literarias do polígrafo ribadense. A carón desa acróstico hai outro poema de Otero dedicado ao pico sacro, lugar que tivo especial simbolismo dentro do galeguismo da época. En marzo de 1958, co gallo da subilación do Otero como profesor da Universidade de Santiago, foi Gamayo Fieros que pronunciou no Instituto de Ribadeo unha extensa conferencia sobre o Otero Pedrallo. Daquela, ninguén se refería a él nos centros de ensino. As súas obras non formaban parte do currículo oficial e os seus libros non estaban nos andéis das bibliotecas escolares. Pouco despois, o texto desa conferencia publicouse en catro entregas no xornal La Comarca de Leo, co título de El injubilable Otero Pedrallo. Gamayo refírase a Valía de Otero como mentor de varias xeracións de galegos na universidade e fai un percorrido pola súa vida e obra, detallando as alusións a Marica nas súas obras do Grensán. A Administración Pública ha decretado lo imposible, que sea jubilado el injubilable orientador de generaciones gallegas en la Universidade Compostelana, no Ramón Otero Pedrallo. Su prosa tiene a veces algo de fragata o de carabela que avanza a todo trapo con rítmica majestad, pero los cordajes de sus velas no son vientos vanos, sino que cantan brisas del Mediterráneo clásico, Atenas y Roma, del Renacimiento italiano y del Romanticismo europeo, y sueñan rachas de vaguedades célticas y bretonas. En el rico lagar de su fantasía se exprimen virgilianos anacreónticos zumos madurecidos en los otoñales racimos de Ribeiro. Refírese tamén a súa relación epistolar, e di que substituiu os vellos textos de xeografía que se usaban no Instituto de Ribadeo por outros do Otero Pedrallo. Foi entonces cuando, en mi calidad de profesor ayudante, establecí contacto con él, al sustituir unos mediocres e confusos textos de xeografía e historia que regían, para algunos cursos, en el Instituto de Segunda Enseñanza de Nuestra Villa, por outros do Otero Pedrallo, mejor avenidos con la recta sintaxis e el armonioso concierto de la lengua de San Juan de la Cruz. Nesta conferencia Gamayo cita tamén a obra Alagarada, que anos despois, no 92, sería posta en escena polo Centro Dramático Galego, baixo a dramaturxia de outro rivadense, Camilo Valdeorras. En anos posteriores, Gamayo volvería a disertar sobre Otero en distintos lugares. Así rematamos este pequeno traballo co que queremos homenaxear tanto a Otero Pedrallo como a Gamayo Fierros. Os dous son inxubilables porque o seu labor segue entre nós.